a miña lectura en cadea. Ring, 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 ring. Oh, alguén me enviou unha mensaxe. Gustaríame coñecerte, bruxa. Que tal un picnic xunto ao pantano? Xenial, vémonos alí, ás 3 en punto, ogro. Unha cita, que nervios, que me poño. Estáseme facendo tarde, probábame de todo, pero creo que con este vestido vou ben guapa. Ola, Esquío, sabes, teño unha cita co ogro. E vas ir así de xorobada. Coa espalda recta estarías moito máis guapa. Enderézaia coa túa variña. ¡Ting! Ola, coello, que tal? Vou ao picnic co ogro. Vaya, así non podes ir. Usa a túa variña para arreglar ese nariz. ¡Ting! Estarás moito máis guapa. Ola, raposo! Adiviña con quen me vou a ver. Voume a ver co ogro. E pensas ir así, con ese mentón tan puntiagudo. Se fora máis corto, estarías máis guapa. Arréglao coa túa variña. Ola, rato! Imagínate, vou de camiño a un almorzo co ogro. Con ese pelo, nin falar, parecen arames. Estarías moito máis fermosa cun cabelo sedoso, con máis volumen e incluso un pouquiño máis claro. Tócao e a ver se a variña che pode axudar. Ola, ogro, como estás? Pero ti quen eres? Eu quedei aquí cunha bruxa pa facer un picnic, vete. Vaite, que en calquera momento vai a chegar. Pero se a bruxa son eu. A mí non me enganas. Unha bruxa é xorobada, coa nariz de pataca, o mentón puntiagudo e uns pelos de arame. Tú non eres unha bruxa. E que me dixeron? O esquío, o coello, o raposo e o rato, que así estaría máis guapa. Mírate. ¡Que fea! Que isto? É horrible. É verdade, esta non son eu. Menudo chasco. Co miña variña intentarei arranxalo. Genial. Outra vez volvo ser eu. Vaya con eses animaliños. Gústache este menú que preparei, querido ogro? Delicioso, bruxa, delicioso. Que levaba? Levaba un anaco de esquío, un bon trozo de coello, algo de raposo e un pouquiño de rato. E colorín colorado, este conto xa foi contado. E con miña variña máxica de bruxa vou a nominar para seguir co cadea a Mía, de 3 aniños, e a Enzo, de 4. Espero as vosas lecturas, queridiños.